Este sábado temos unha oportunidade histórica para mostrar o noso desencanto, ou como queiramos chamarlle, cada un que lle poña o nome que queira, ou a nosa raiva, ou a nosa decepción, co que significa traballar nesta planta para este tan famoso grupo Stellantis, que bate récords de beneficios e que despois todo ese esforzo e suor e moitas veces tamén vaguas que moitas persoas deixan dentro desta planta non se ve recompensado nin nos salarios nin nas pagas de beneficios a pesares de bater récords históricos. Podemos justificarnos de que esta manifestación non é a nosa porque igual non son as nosas siglas as que convocan, aínda que sea abertas e bandeiras. Podemos justificarnos en que ese día temos unha comida ou que vamos ir á Reconquista, ou buscar calquera excusa sempre válida para non participar nunha movilización. Pero, bueno, nós como sindicato, cando se promoveu unha movilización polo conflito de Montaxe, tanto os que representamos ese sindicato como os que non, fomos detrás dunhas siglas que non eran as nosas, apoiamos noso conflito, si cabe incluso máis que os mesmos que o estaban abandeirando. E por qué? Porque o importante era a idea, era o fondo dese conflito e non era máis que, neste caso, solucionar as cargas de traballo de montaxe. Ahora tamén temos unha oportunidade para mostrarlle o noso descontento a esta dirección sobre o que está facendo e máis cando estamos ás portas dun convenio colectivo. Se non empezamos a enseñar ese músculo e ese cabreo, non agardemos que o convenio vaya a mellorar as nosas condicións. E máis, dende a CUT consideramos que incluso se vayan a empeorar. Polo tanto, animarvos a todos e a todas a que participedes nesta movilización, porque o importante é a idea, o importante é mostrarlle o noso descontento e demostrarlle a esta empresa que estamos fartos e fartas. Nada máis, compañeiros, se ninguén traballa por vos, que ninguén decida por vos, e é a vosa propia decisión individual participar ou non.